Señor Rueda, ¿qué clase de despilfarro é este? 2,5 millóns de euros nun concerto coa que está caendo. Total, son os cartos públicos que paga a cidadanía. Se foran os seus recursos, seguro que non permitiría este despilfarro. É, desde logo, unha tomadura de pelo e unha falta de respeto aos galegos e as galegas que, coa que está caendo, usen as subvencións do Xacobeo para repartir entradas gratis en palco VIP a altos cargos do Partido Popular, o señor Bonilla, ou o seu xefe de filas, o señor Feijó. O que lle recomendamos, señor Rueda, é que deixe o palco VIP, que deixe a manipulación, que deixe de atacar personalmente a portavoz nacional do BNG e que se poña a traballar para sacar desta crise os galegos e as galegas.